Hoxe en Musicalité levamos a música ata o céspede de Balaídos con Villanueva. Pasamos 2 días en Ourense na compañía de Uppercut e visitamos a Ataques Campe en Santiago de Compostela. Villanueva é un dos representantes galegos dentro da escena do pop a nivel nacional que mellor entende a música sobre todo en castelán. Empezou facendo cancións en inglés como moitos proxectos como Starlux, como Soel López con Elephant Band ou moitos outras bandas e soubo pois facer cancións en castelán e chegar dunha maneira moi ben a toda a xente, non, coas súas letras. É un proxecto moi persoal, moi como a él lle gusta facer as cousas e como sempre pois marcando esa diferencia dunha maneira persoal e co seu sello. Villanueva é ao mesmo tempo debut, traxectoria, éxito e consolidación dun proxecto que se converteu en revelación nada máis nacer, cando Josete Díaz decidiu dar forma ás súas ideas no disco Viajes de Ida e que hoxe en día abrangue unha das realidades máis interesantes do panorama musical galego. 2, 3 y... Mejor para los dos que exista una red que nos salve del placer. Y mientras tú y yo rompemos el colchón y yéndonos perdimos el control en barcos de papel hasta desaparecer. Tocar en Balaídos para min é un soño que vaise cumprindo todos pouquiño a pouquiño, aunque sexa neste formato acústico, por suposto que como vigués, non? Criado por lo menos aquí en Vigo é unha das cousas que aún fanlle moita ilusión, xa o pisar o césped, xa é emocionante, non? O meu apelido no proxecto responde por dúas vías, non? A primeira é máis sinxelo, efectivamente, cando eu montei todo isto, gravei o disco, non tiña banda, tampouco tiña esencia, entón había que identificar esa colección de cancións de alguna maneira, non? Chameille Villanueva, porque todo o mundo coñecíame por outros nomes, pensei que así podría moverme con máis sutileza, pero por outra banda tamén é unha declaración de principios, non? De decir, é o meu proxecto, efectivamente, sé que desta maneira non terei que cambiar de nome cada 2 por 3 cada vez que quera facer algo distinto, non? Martínez non era apelido meu, a anécdota de Martínez viu por... Estábamos no local de ensaio e estábamos comendo uns sobaos e o batería tivo a idea de chamarse os sobaos Martínez e dai derivou en Martínez, pero bueno, acabou porque, bueno, todos temos cada seu a súa vida, non? O que tiña claro que o que quería facer ca miña vida é o que estou facendo agora, é o meu punto de vista de como facelo. Reunín a banda e tiven que serles sincero e decirles que bueno, que eu quería facer ca miña vida outra cousa que estábamos facendo.
puesto en blanco y negro, cree que alcanza el cielo y el universo. Está sentado de espaldas, enreda telas de araña, un visionario amplificado. Non me planteo isto como unha cousa de metas, non? Nen a largo plazo, si a corto. As miñas primeiras metas son de tocar unha canción sen fallos, despois gravar esas cancións, despois ter un disco, pouco a pouco. Non teño unha meta a largo plazo. As miñas metas son, pois, disfrutar en cada momento que fago unha canción ou que toco esa canción en público. En toda época de crise, todas as disciplinas artísticas conseguen elevarse un grau, non? É certo que moitas veces cando un o pasa mal é cando afloran sentimentos e poden ser expresados, non? Non necesariamente ten que ir para ello, ou sea, unha relación proporcionada, pero si é certo que os momentos baixos dunha persona axudan a escenificar, non? As súas sentimentos, as súas inquietudes. Acórdome de que, máis ou menos polos 10 anos, o meu pai regaloume unha guitarra española, un CD da parte independiente, recopilatorio da época independiente de REM. Paseime moito tempo con un libro onde se poñían os acordes intentando sacar as cancións. Eso non era como pasar o tempo, e pouco a pouco ese pasar do tempo levoume a facer as miñas propias cancións e despois, pouco a pouco, pois, tocar en bares, en garitos, con uns grupos, con outros, con unha xente, con uns amigos, e pouco a pouco, sen darme conta, pois, acabei dedicándome a isto, 100%. Pero está al revés, ya no tenemos 16. Eu penso que calquer persona podía haber escrito ese disco en base aos seus sentimentos, un pouquiño de honestidade. Hai varias cancións ou discos incluso, no? Hai auténticas obras maestras. Push the Sky Away de Nick Cave, gustaríame haberla escrito eu, ou moitos discos de REM, por exemplo, Wilco. Esa non é canción, senón discos enteiros que gustaríame ter un anaquiño, non? Que é esa solamente dese arte, dese talento, non? Hai moitos artistas que cando os escoito penso, wow, que cabronazo, que ben composto está isto. Moita xente está acostumada a porlle etiquetas a todo o que escoita, todo o que ve, todo o que lee, pero, sen embargo, eu penso que cada ser neste mundo é irrepetible e fai as cousas a súa maneira. Non creo nas etiquetas máis que para encasillar un pouquiño as cousas que dar unha referencia, pero eu no que creo basicamente na percepción individual das cousas, non? Escoitalo e soamente entendo, é como os viños, non? Eu soamente entendo de dous, o sea, o que me gusta e o que non me gusta. A verdade, cando teño visitas en casa e ven os meus discos ou vinilos, a verdade é que máis que esconder algunha vergoña, ensino con orgullo, non? Por exemplo, eu creo que teño un CD dos Simpson, dos dibuxos animados, de cando eu era pequeno, non? E tal, pero o de D'Artagnan e dos Tres Mosqueteros, pero en vinilo, ademais. Pero non me avergoño de ningún disco que teño, porque penso que teño unha boa colección, e de feito, xente que ven á miña casa detense a mirar os discos e os vinilos. Nos esperaremos, nos respiraremos, nos beberemos el momento perfecto, en el momento perfecto.
Apercat para min é unha especie de viaxe polas estrelas, surcando o espacio e nada máis. Apercat ten unha cousa moi diferente a todos os grupos de agora, é que os rapaces teñen barba e gafas de pasta. É moi distinto a todos os demais. Unha cousa que me parece simpática nos concertos de Apercat é que, como son de Ourense, piden canciones dos Suaves constantemente. O sea, as súas non, pero dos Suaves todas. Pouco hai de casualidade nun golpe gañador. Exixe traballo, concentración técnica e talento. Un golpe virtuoso hai que perseguilo, perfeccionalo e no momento preciso soltalo con seguridade e potencia, aínda que durante un intre teñas que descuidar a túa defensa. Apercat é o resultado da experiencia e a constancia. Un longo percorrido á espera do momento adecuado, á espera dun golpe gañador, á espera dunha banda como esta. Apercat empeza e eu sou ca guitarra española e Óscar gravándome na súa casa, Carlos que viña aos ensaios e aos concertos, pois de repente un día decidimos que nos facía falta un baixista e collémolo a él sen ningún tipo de experiencia. E ademais somos os tres do mismo pobo e vivimos en menos de 500 metros os tres e temos o local de feito no medio, así que son cousas que facilitan todo moito, eso, que somos colegas e vemos aí que xogar a unhos tiros a canasta e, non sei, facemos vida de amigos. Este proxecto naceu por necesidade, sobre todo. De feito, eso, porque foi surxindo todo de maneira moi natural e todo foi se encaixando dunha forma moi lóxica, sabes? Ao final, o feito de que sexamos, pois eso, amigos, facilita moito todo o traballo, a verdad. Anda que parece mentira, optamos por un repertorio instrumental porque non tiñamos nin micro, nin posibilidade de cantar ao principio, sabes? Despois, sí que co tempo fomos facendo probas así a meter algunha voz moi pouquiño, pero bueno, según vai necesitando unos apetece, ou se algún dos tres se lle ocurre calquera cousa, vámoslo facendo. Ao final é o equipo, pero bueno, de feito, se Carlos ou Óscar se apuntase a cantar, pois tamén estaría divertida, verdad?
Discos Porno formouse máis ou menos a abril do 2012. Formamos varios grupos de Ourense, Uppercut, a Orquesta Pánico, Monstro, Uzumaki, que éramos todos colegas, e nos xuntamos en Ourense para empezar a tocar. O único que queríamos simplemente era ir por varias cidades, compartir grupos máis ou menos, grupos de Vigo, da Coruña, e de aquí para lá, eles que viñeran tocar aquí tamén. E foi un pouco como surxiu a iniciativa. Éramos colegas que estábamos xuntos, salíamos de festa, íamos a concertos xuntos, empezamos a tocar, e así tiramos para adiante a partir de aí. Mais ou menos foi un pouco como se formou Discos Porno. A escena musical galega creo que está mellorando bastante. Temos bandas amigas como Diola, Bocio, Cro, Guerrera, todas están bastante activas. As bandas así que máis nos chaman a atención, pois Cuello, por exemplo, Rama, que tamén é unha banda que se está formando agora, que tamén creo que vai ir a máis, están ensaiando e todo vai ir a máis. Eu creo que decidín ser músico porque cando era máis rapaz atopei a guitarra da miña nai debaixo dun armario vello. Bueno, era unha guitarra de 2 cordas e despois apareceu o Óscar, que foi o que me ensinou a tocar, e a partir de aí supoño que o feito da amizade, como che van pasando as cousas, pois fai que sigas. Se tuvese que elexir 5 discos, pero sen orden ningún, casi elexiría bandas, pero bueno, de feito discos, supoño que o primeiro de Queens of the Stone Age a mí marcoume moitísimo, de Caius tamén, o What Burns de Don Caballero, Faraquet tamén me cambiou un mogollón a vida, e Fugazi casi calquera. Xente moi organizada e moi inqueda. Como banda coñecinos no concerto de Don Ramiro na Tarabela. A miña experiencia con ele está plagada de anécdotas, e volvo sobre o libro Relatos Americanos, que é unha especie de anecdotario das súas xiras polo país. É como considero que unha peza imprescindible para entender o modus operandi desta banda. Avalados polo literario e confirmados polo musical, estes composteláns son capaces de xogar tanto coas palabras nos seus textos como coas notas musicais nas súas armonías. Un exemplo de que o talento, cando se ten, atopa o modo de manifestarse a través de moitas canles distintas se un dispón das ferramentas axeitadas. Un dase conta de que é maior para os videoxogos cando se dá conta de que é maior para todo en xeral na vida, non? Nos gustanos vir para loitar contra eso, non? Estar aquí é divertido, polo menos fainos que aquí non somos novos, non? Cada etapa da vida ten os seus xogos. Os videoxogos, cando éramos nos adolescentes, era moi adecuado xogar a eles. E agora se cadra non xogamos para que a xente non pense mal de nós, para que non pense que somos uns inadaptados socialmente, que vimos aos salos recreativos a xogar. O meu xogo preferido é o FIFA Fútbol. Os grupos non o saben, pero eu, cando estou na casa, en vez de ler ou escoitar música ou ver películas, o que máis fago é xogar o FIFA. E gústame, síntome ben, síntome como un entrenador de fútbol ou como un futbolista, non? Que me aplaude a xente e tal. Entonces, eso sirve para entrenar para despois os concertos, que é algo parecido tamén. Tocar nun estadio, tocar nunha praza. Eu no FIFA entreno, cando meto un gol, pois sinto como que estou cantando unha canción ben e tal. E recomendo a xente o FIFA.
vida un gimnasio. Non hai idade para isto de montar un grupo de rock. Normalmente faise aos 20 ou como moito 30 anos, por primeira vez. Tamén depende un pouco do tipo de vida que leves, de si escoitas ou non música. Normalmente a xente deixa de escoitar música a certa idade, pero nós empezamos aos 20 e agora xa estamos inmersos na trintena e seguimos con ganas porque seguimos escoitando música e sentímonos novos de espírito. Dentro da industria musical somos bastante limpos. Con todo, claro, existen produtos que non teñen moita recepción de público, pero que consiguen éxito. En todo caso, nos queremos pensar que se faz as cousas ben, hoxe en día por internet, pois a xente pode te coñecer, e se faz vos concertos a xente vai ir a eles, porque tampouco está o panorama moi sobrado de grupos que toquen ben en directo, entonces a xente valora cando un sí. Europa é o lugar onde eu vale. Tamén se podería ver como a maneira de aparentar que as persoas somos quen deterás. Para nós as letras é unha linguaxe importante dentro da canción. E prestamos bastante atención, correximos moito e intentamos, ter unha linguaxe propia, verbal, un universo propio, e despois fixarnos tamén no que é a musicalidade das palabras, a selección da palabra. Damos de moita importancia e ten tamén que funcionar en combinación coa música. A inspiración búscase en calquera lado, realmente. E tampouco é o mundo da literatura onde máis inspiración buscamos. Tamén temos moitas referencias ao cine ou a outros xéneros da cultura popular que nos influen bastante, máis incluso que a literatura. En setembro lucirei toda de festa por dentro, por fora os vaqueiros. É un libro que compraría máis dunha vez, sería calquera de Don DeLillo, que é un autor americano contemporáneo, é que encaixa bastante ben co que facemos nós, coa nosa visión das cousas, que oscila entre o cómico, o disparatado e o dramático, e que analiza un pouco a situación das sociedades contemporáneas. Esquezo de desemprego, esquezo de desemprego. A nosa valoración sobre a importancia da literatura galega na música galega é que foi ata agora demasiado importante o peso que ten a literatura na música. Teño aquí, por exemplo, a Amancio Prada, que versiona poemas de Federico García Lorca, que foi poeta galego. Nós creemos que un autor galego que merecería un disco sería Claudio Pato, que aparte de colega noso, pensamos que ten un xenio desbordante que se ve perfectamente nos seus libros de poesía e tamén en outras performances e actividades artísticas que leva a cabo. Un, dos, tres, sí. Son boa persoa e hai días que estou on fire. Aquí na Praza Roxa, onde rula o capital, na sala de xogos, fun grande tempo atrás. Agora todo cambiou, ás 9 abre a sucursal. Isto é un atraco, vinos na televisión, sei como van. A ver, cabronazos, aínda collo outro millón,
na bolsa de área central. Nós temos un libro publicado que se chama Relatos Americanos, que ten música, textos sobre as nosas experiencias on the road, máis colaxes de misa Viesgolas, pero o que realmente nos gustaría facer como banda sería unha novela rosa. Escribir entre todos unha novela do estilo dos folletíns estos dos 70 de Corín Tellado, cunha historia de amor romántica que é realmente o xénero no que nós estaríamos máis cómodos, e a ver se facemos algún día. Cando publiquemos a nosa novela rosa, imos de poñer de título Amor nos bancos e nos salóns recreativos. Ese vai ser. De onde veño eu, as cousas non van tan ben. Isto é un atraco, chegarei ata o final por unha vez. Na, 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 na. Na, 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 na. Na, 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 na. Na, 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 na. Na, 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 na. Na, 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 na. Está chulo, está chulo. Nada, te aforrar cartas, roubar un banco ou algo así. Muy bien.